teremos que ir ao sur para ter ese pouquiño de sol. Aprender a aprender, coser sobre cosido, un equipo deste programa meteuse nunha clase moi especial, a dunha técnica de costura que ven de moi bello, pero que recuperaron as últimas tendencias de moda máis chic. No subestimes a esta bicha, aunque tenga poca chicha. Gustaronme sempre as labores, vamos. É unha cousa que levo desde moi nena, ca agulla na man. Sempre me gustou, sempre estuve no mundo da costura. Estuve estudiando en Francia, en París, na alta costura, despois pasei a vestidos de novias, que decir, sempre estuve nese mundo, sempre me gustou. E ao final acabei donde non pensaba acabar, pero que dicir, o mundo do bordado, tocar un pouco todo. Son unha viciosa de todas as labores. Son incapaz de estar quieta 5 minutos. Recuperan e actualizan, mentres se modernizan, grazas a que se cadra é a modalidade de costura máis antiga da historia, da que temos nova dende o século 9 a.C., e que comezou fiar puntada en Exipto, Siberia e Turania. Eu dixen que a min agulla gustábame para bordar, pero para coser dixen que na miña vida cosería. Pero tive unha neta, ten 17 meses, e empecé a coser. Apunteime nun curso de canastilla. Este ano fixenlle vestidos de patchwork. Unha vez que coñecemos xa de que arte de costura falamos, a arte de coser con retallos de teas estreitas de algodón distintas e de distintas cores nas súas orixes para aproveitar, e hoxe en día, usando fíos e agullas para acolchados, coitelas, patróns, regras e lápis especiais, xa podemos innovar. A miña relación co mundo do patchwork comenzou cando empecé a traballar nesta tenda. E unha das condicións que me puxeron era facer un curso de patchwork. Marchei contenta porque sempre gustoume moito a confección e a costura. Eu tuve un negocio que dedicábame a coser, entonces isto foi para mí como un regalo. O patchwork conocío por habelo visto en París. Teño ido a feiras, de feito móvome en feiras, e alá está moi en auge. Hai moitísimas labores destas, hai moitos eventos ao rededor deso, e aquí non se topaba onde te enseñaran. Eu estuve a punto de ir alá a facer un curso e descubrín este sitio moi ben. Son os cursos de La Rueca Patchwork, o primeiro en Narón e agora na Coruña. Enseñar e enseñas máis ou menos igual tanto as alumnas como as profesionales, non? Que pasa que aquí vamos como máis rápidos e todo o mellor como máis minucioso, non? Para que elas teñen que aprender ben a técnica para despois elas podelas transferir ás súas alumnas, non? Mestra de mestras, o labor viña con segredo, cursos avanzados para as que xa son mestras de patchwork. Perfeccionan técnicas como log cabin, pickle dish, barbelo, espigas, fiestra de fiao, bo de ganso, xardín da boa ou prato rotos. E máis técnicas de patchwork que aprendemos dende esta tenda da Coruña. Levan nomes tan orixinais como anéis de boda, fiestras de catedral, camiños de bébedo, muiños ou hawaiano. E para os que pensen que as labores feitas a man son dantes, saiban que erran, porque se esparexan polas máis novas tecnoloxías a través da rede. A página web da tenda recibe cada día centos de visitas, e só neste mes de xullo foron máis de 3.000 os curiosos e curiosas que se achegaron a ela. Está previsto que veña algún home. A min, desde logo, sería un reto, porque lógicamente nunca lle dei clases a homes destas cosas. En outros cursos que imparto sí, pero en patchwork non. Entonces non sei como nos levaremos, si me entenderán. Será aquí, lugar de cursos especializados e lugar de venda case que único en Galicia. 150 metros cadrados de tenda dedicada ao mundo dos labores, con milleiros de artigos distintos á venda. La Rueca Patchwork, da Coruña. O primeiro fin de semana de setembro, pois temos aquí unha profesora catalana, conocida, reconocida internacionalmente, pois nos vai a dar uns cursos sobre o xasico e máis as baldosas.
E bueno, aquí estaremos un montón de profesionales aquí a cañón para ver esas novedades. A profesora que vai a vir daros o cursillo este é Pepa Pellicer, unha catalana que está moi reconocida internacionalmente neste mundo.